O Concello de Ribeira adxudicou de maneira provisional a pavimentación da estrada de Aseitos na parroquia de Oleiros. A actuación está financiada con cargo ao Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servizos. Será a empresa que obtivo a mellor clasificación das 10 presentadas, Ponciano Nieto, quen vai realizar a actuación. O Concello de Ribeira vén de informar da adxudicación con carácter provisional da actuación consistente no pavimento da estrada de Aseitos situada na parroquia de Oleiros. A empresa que obtivo a mellor clasificación entre as 10 que se presentaron resultou ser Construcciones Ponciano Nieto, cunha oferta de 75.868 euros. A intención desta obra reside en estender unha nova capa de aglomerado asfáltico no vial en cuestión que a día de hoxe rexistra algúns baches e zonas disgregadas. A intervención inclúe pavimentación dos sobreanchos. A actuación está financiada con cargo ao Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal. O prazo de execución é de 2 meses.